boas tardes a todas e a todos. Diría que iso sea este acto do bloque que facemos con intención de informar a maioría da xente posible da futura reforma das pensións que vai facer o Goberno do Estado. É unha reforma das pensións que, vista polo miúdo, é complexa. É unha reforma moi complexa, pero que ao final termina no que están sendo todas estas reformas que está facendo o Goberno Central, que é no empobrecemento xeral da xente normal, da xente traballadora, como é a propia reforma da sanidade, co copago, a propia reforma da educación, quitando recursos públicos do que é do ensino privado público para leválo ao privado, e este é un paso máis, pero un paso máis moi importante. Neste sentido, o bloque decidiu facer unha serie de charlas para informar de en que vai a consistir, e creemos que sí que é posible, se todos somos conscientes dela, de parala, algún día de parar e de recuperar o que tanto traballo nos costou construir nos últimos 30 anos. Para esta charla pedimoslle a Xosé Ferreiro, profesor, secretario comarcal da CIGA de Lugo, ex secretario da CIGA de Lugo, que fixera que nos dera esta charla, porque, bueno, é unha persona con unha gran capacidade didáctica e que, bueno, que sí que está acostumbrado, digamos, a lidiar con estes papeles que parecen moi complexos, pero que, ao final, como dicía ao principio da miña intervención, a súa intención final padecémola todos e é clara, non? Entonces, neste sentido, pedimoslle agradecemento ao Bloque Nacionalista Galego de Lugo a Ferreiro por preparala e por vir aquí hoxe a explicarnos a todos esta reforma, non? Decía, xa para rematar, que isto, está inscrita en moitas outras reformas que o objetivo final é crear dúas clases sociais diferenciadas, non? A de unha élite e logo da xente normal, non? Neste sentido, desde o bloque o que intentamos é estar apoiando a todas as persoas conscientes destas políticas que está facendo o PP, non? Hai unha folla de firmas por aí dos servicios do ULA, do Hospital ULA, que andan recollendo moitos veciños de Lugo, que o bloque apoia, e non sei quen estén por aí, entón que non asinara, quen quera asinar, pois, pídevos que asinedes, non? E se nada máis, por favor, Xosé. Oise me ven. Moi boas tardes, xa casi noitos a todas e a todos. Grazas a Alex e ao BNG de Lugo por invitarme a esta charla, por así decirlo, para conducir un pouquiño, para meternos un pouquiño nos intrínculos que ten esta reforma laboral, que nos ven moi ben, e personalmente confeso que a min ven moi ben, porque tamén me fixo entender mellor en que consiste esta reforma, que, como veremos agora a continuación, non ten nada que ver con outras reformas que houve anteriormente. Sempre os queixamos desde os sindicalismos da CIGA que estaban continuamente reformando as pensións para que, prexudicando aos pensionistas, aos traballadores e traballadores cando chegaban á xubilación, pero nada, ninguna das reformas anteriores é para nada comparable, nin no fondo, nin na forma, a reforma que temos agora encima da mesa. E tamén creo que é importante, porque claro, a nivel individual a todos os pensionistas lles vai afectar dun xeito moi importante, pero tamén vai afectar dun xeito colectivo a economía do noso país, e eu voume centrar sobre todo a economía da nosa provincia. Non quero con isto que se me tilde de localista, simplemente que dentro do país, dentro de Galiza, a provincia de Lugo ten uns condicionantes moi específicos, e como tales, unha reforma como esta vai nos afectar dun xeito, como veremos despois, creo que bastante gráficamente, dun xeito moito máis importante que a outras provincias, incluso do noso país, e sobre todo do conxunto do Estado español, que para nada lles vai afectar, que nos vai afectar en Lugo, non? Irémoslo vendo pouquinho a pouco. Eu non son nada amigo, a pesar de ser de ciencias por formación e por profesión, son profesor de matemáticas, quede claro. Non me gusta nada, a pesar de todo, manexar moitos números, porque os números acostuman a confundir a xente, incluso que dentro dunha marea de números, como fan desde o Estado normalmente, cos temas do paro, ese tipo de cousas, pois acabaste perdendo. Pero aquí é imprescindible ver algunhas cantidades, porque realmente son cantidades que expresan moi ben as consecuencias que vai ter todo isto.
Tamén eu creo que é importante, vou empezar por aí, antes de ver cales son as reformas concretas que impón esta nova reforma de pensións, ver cal é a situación de que partimos en Lugo. Vamos a fazer unha pequena introducción de como está a situación das pensións en Lugo, en función, en comparación co resto do Estado, e logo veteremos en como son eses cambios. Dicía esta mañá nunha radio que debido a esta charla me chamaron para facerme unha pequena entrevista que a provincia de Lugo ten aí unha noble competición ca provincia de Ourense a ver cal delas consigue ter as pensións máis baixas de todo o Estado español. Estamos sempre aí no platón de cabeza, Lugo e Ourense. Como podedes ver na tabla esta, creo que se ve máis ou menos, neste momento vai Ourense por diante, pero non pasa nada, que o mellor o ano que ven, ou dentro 2 anos, aí se adiantamos e viceversa. O que si sempre estamos, Ourense e Lugo á cabeza de pensións máis baixas, non? A pensión media en Lugo é neste momento de 641 euros mes. É a pensión media, Imaginade, para que seña esa pensión a media, cantas ten que haber por debaixo dos 600 euros, non? É curioso, nesta tabla, por iso a puxen inteira, con todas as provincias do Estado español, é curioso quen son as pensións máis altas. Se vos fixades, as pensións máis altas son as 3 provincias do País Vasco e a Comunidade de Madrid. É dicir, os que non se deixan roubar o que rouba. É curioso, non? É dicir, Madrid, que non pode meter llamao as finanzas do País Vasco, os País Vasco ten as pensións máis altas. En Madrid, que lle meta a mao as finanzas de todo o resto do Estado, excepto o País Vasco, tamén as ten máis altas. Fixades que ocupan as 4 posicións máis altas en pensións. Dunha forma máis gráfica, aquí vemos as pensións medias, non? De Lugo comparado cas 2 provincias do Estado que temos ao lado, Asturias e León, fixados as diferenzas, e logo, pois, ca media española, que son 859 euros, ou con ca provincia de Álava ou ca Comunidade de Madrid, que sobrepasan ampliamente os 1000 euros ao mes. Fixadevos que as diferencias son notables. Aquí temos as 2 provincias, Asturias e León, as 2 provincias que temos ao carón polo lado de España, non? Bueno, un 71% máis alta a pensión en Álava, un 36% a media española máis alta que as pensións en Lugo. Ben, outro dato tamén importante, porque non só temos a pensión máis baixa, senón, como ben vamos ver agora, tamén temos a maior dependencia na economía da provincia desas pensións. O caso de Lugo, pois o 87,5% das pensións están por baixo dos 700 euros, que é unha auténtica barbaridade. O 87,5% dos pensionistas cobran menos de 700 euros. Vemos que, por exemplo, pois Madrid é o 65%, Cataluña é o 73%, e Asturias, que ten moitos pensionistas ademais, é o 63%. Ten unha explicación a parte bastante lógica, que o caso de Asturias hai moitos prexubilados e xubilados da minería que son normalmente pensións moi altas, por eso suben as medias desa provincia ou desa comunidade, non? Ben, Queda claro entón, digo, para o futuro, que as pensións en Lugo, xunto con Ourense, son as máis baixas do Estado español, con moita diferencia, non? Pero aparte de ter as pensións máis baixas, fixadevos, entre os ingresos de toda a clase traballadora, que son basicamente 3 grupos de ingresos, pensións, desemprego e salarios, non? Na provincia de Lugo, neste momento, no ano 2011, que son os últimos datos que suministra a Hacienda, o 35% deses ingresos son de pensións, máis dunha terceira parte. Se de todo o diñeiro que entra ás traballadoras e traballadores da provincia de Lugo, o 35% ven das pensións. Por certo, e creo que é importante, que desde o ano 2008 que empezou a crisis, o ano 2011, que son os últimos datos que hai, insisto, van salir agora dos 2012, pero ainda non saliron, e aumentou xa en 2 puntos esa dependencia das pensións. É dicir, non só temos a dependencia moi alta das pensións, senón cada vez temos maior dependencia. Ao mesmo tempo, se comparamos con outros lugares do Estado, pois vemos a media española o 24%, en Lugo o 35%, lembro-vos, ou pois na Comunidade de Madrid o 19%, ou a media galega o 29%, non? Aquí nunha forma gráfica, aquí sí que vamos de primeiros, Lugo o 35% frente á Comunidade de Madrid, que é a que menos dependencia ten, que é o 19%. Insisto, vos fixadevos a diferencia. En Madrid, de cada 5 euros, 1 euro é das pensións. Vale? Digo ingresos da clase traballadora. De cada 5 euros, 1 euro procede das pensións. En Lugo, de cada 3 euros, 1 euro depende das pensións. Vale? Ou prácticamente de cada 5 euros, 2,5 euros dependen das pensións. Bueno, 2,5 euros, 2 euros. Vale?
sea, prácticamente moi cerca do doble de dependencia. Iso é moi importante. Levamos dúas características: as pensións máis baixas e a forte dependencia da clase traballadora dos ingresos das pensións. Aquí vemos a tabla de todo o Estado español. Logo, como terceiro parámetro importante para ver a importancia das pensións na provincia, e aquí somos indudablemente os primeiros, é o porcentaxe de pensionistas sobre a población total. Fixadvos, o 43%. Case a mitad da población total da provincia é pensionista. É unha auténtica barbaridade. Ben, son tres parámetros: pensións baixas, e a maior parte dos ingresos ven das pensións, e case a mitad da población é pensionista. Iso lévanos á conclusión lógica de que calquer cousa, calquer dato, calquer cambio que haxa nas pensións vai nos afectar dun xeito bestial. É dicir, mentres que, para poñer un símil que se usou en algunha época, mentres que un cambio nas pensións na Comunidade de Madrid ou en Cataluña ou no País Vasco lles produce un estornudo, a nós métenos unha pulmonía. Así de claro, non? É dicir, calquer cambio que haxa nas pensións para a economía da provincia de Lugo é totalmente demoledor. Insisto, pensións máis baixas, forte dependencia, o sea, a terceira parte do diñeiro que ingresa a clase traballadora ingresa por vía das pensións, e casi mitad da población é pensionista, non? Aquí vemos un gráfico comparativo que tamén indica moi ben as diferencias que hai desa población que é pensionista. Aquí tiñamos os factores todos, non? Pensións baixas, moita población pensionista e dependencia dos ingresos, e a maiores, lóxicamente, falta de alternativas no que é o sector industrial para compensar todo eso. Lévanos a que os dicía antes, non? Que calquer cambio que haxa nas pensións, pois a economía da provincia resíntese dun xeito espectacular. Iso é o escenario de partida que temos, non? Queda claro, creo que é bastante evidente, que dependemos neste momento moitísimo do que poida pasar cas pensións para poder sobrevivir nesta provincia. Agora ben, a reforma en sí, e vamos ver como nos afecta. A reforma, a parte de outras cuestións que poda haber, que seguro que vai tocar, como o tema do tempo cotizado, os anos que se contan para calcular a pensión, etc., que é o que viña cambiando ata de agora, mete dúas cousas que son trascendentales para o valor das pensións que vamos a cobrar no futuro. E non só os que nos pensamos xubilar algún día, se chegamos a lá, senón tamén os que agora xa están xubilados, que lles mete un cambio moi radical. O primeiro deles é a forma que vai ter de cambiar a pensión todos os anos. Ata de agora, cada ano a pensión viña subindo máis ou menos o IPC. Xa trampeaban o IPC, pero bueno, deixémoslo así. Cando menos, se o IPC oficial era o 3%, pois collía a pensión subía un 3%, se era un 2%, subía un 2%. Teóricamente, os pensionistas iban mantendo o poder adquisitivo, se chama, iba subindo a pensión segundo subía o nivel de vida. Iso vai cambiar de forma totalmente radical. Iso xa é ciencia ficción. O IPC na futura fórmula para o cálculo da pensión do ano seguinte xa non entra en ningún cálculo, non aparece por ningún sitio. Bueno, os que fixeron a proposta esta chábelles un comité de sabios, sabe ben como van facer para levarnos os cartos das nosas cotizacións. Curiosamente, creo que era algo así como dos 10 que formaban esa comisión, 7 deles estaban directamente vinculados á banca, que está moi interesada nisto, lóxicamente, porque quere botarlle o guante ao diñeiro das pensións, e ás grandes empresas de seguros que tamén queren facer plans de pensións privados. Non sería como poñer a un raposo a agardar o galiñeiro para que non coman as pitas, non? Pois vese basicamente o mesmo, insisto, de 10, 7. E dicían no preámbulo do traballo que fixeron que para que unha reforma tuvera éxito tiña que ser entendida por toda a sociedade. Tiña que ser entendido o mecanismo de funcionamento por toda a sociedade. Entón generaron unha fórmula matemática para calcular como se van a revalorizar as funcións. A fórmula é esta que vimos antes aquí, que é unha fórmula que incluso aseguro-vos que sabendo de matemáticas costa entendela, que basicamente o que está aí nun círculo vermello é unhas expresións que están en función do que se prevé do crecemento previsto nas cotizacións, do crecemento previsto do número de pensións e no crecemento previsto da pensión media. Esa é a parte que está no círculo vermello. A seguinte parte, eso de I partido por G, é os ingresos e gastos
que hai no sistema, é dicir, as cotizacións e o que se gasta en pensións. E o parámetro ese alfa, isto, non sei se aquí se pode señalar, non pode, non? Ese que hai arriba de todo, esa letra grega, que hai encima do menos un, é un parámetro que pon un goberno por unha decisión política en función de se quere que o fondo ese que hai, que teñen aí almacenado, o fondo de reserva, se queren que medre ou que baixe. Entón, de forma, con unha decisión política, modifican ese parámetro para que subir a baixar. É dicir, en definitiva, para que suban sempre o 0,25%, así de claro. Bueno, poñen un máximo e un mínimo, dicen que nunca poderán subir menos dun 0,25%, nin máis de o IPC máis un 0,25%. Pero mirad unha cousa, eses números que vedes aí, insisto, crecemento previsto das pensións, crecemento previsto das cotizacións, ingresos, gastos, non son dun ano, que aí está outra das trampas. É das medias, chámanlle xeométricas e aritméticas dos últimos anos ou dos futuros seguintes anos, collendo varios anos para iso. Co cal, iso garantiza, de forma matemática, que nos próximos anos, e cando falo de próximos anos, estamos falando de 7, 8, 9, 10 anos, nunca vai chegar a revalorización ao 0,25%. O sea, vai ser o 0,25%, que é o mínimo. De acordo? O sea, está pensado para que nos próximos 10 anos, basicamente, non pase o aumento das pensións cada ano do 0,25%. E non deixemos engañar cando nos dice a señora Cospedal e a vicepresidenta que eles garantizan que nunca máis se van conxelar as pensións. É que subir un 0,25% é exactamente igual que a conxelala. E vámoslo ver agora con exemplos de pensións concretas. É exactamente igual que a conxelar. Iso non é nada. Que suba un 0,25% é exactamente o mesmo que a conxelala. Eu creo que non me equivoco, que para varios anos as pensións van a subir ese 0,25% nada máis. Porque encima, se a cousa mellora moito, ben que tal, modifican o parámetro ese alfa que hai e xa está. E punto. Entendedes? Ben, para ver como vai afectar esta revalorización, eu estou así dándolle voltas e ocorriuse unha forma que é coller a pensión media. Bueno, aquí nesta tabla vedes os últimos 10 anos e o que subiu a pensión cada un deses 10 anos, non? Entón escollín esa pensión media de que falábamos antes na provincia de Lugo, que son 641 euros, e calculei o que foi valendo os 10 anos anteriores. Fai 10 anos, no ano 2003, eran 500 euros, 500,37 euros. A que hoxe é de 641. É un exemplo, pero podíase levar a calquer pensión do que cobre calquer persoa. De acordo? Hai 10 anos eran 500 euros, hoxe son 641 euros. Ben, e agora collín esa pensión de hai 10 anos, de 500 euros, e volvín a calcular para saber canto cobraríamos hoxe co que propón o PP, para ver a diferencia, non? Bueno, pois aquí o temos. Tal como está agora, esa pensión que hai 10 anos varía 500 euros, hoxe son 641. Se fora que a reforma que propón o PP, que a formulita que vimos antes, esa pensión de 500 euros de fai 10 anos hoxe sería de 513 euros. Vale? Os números non engañan, Isto é matemática pura. É dicir, ao mes serían 127 euros menos. 14 pagas de 127 euros menos. Entre, insisto, os últimos 10 anos subira, bueno, o que subiu, tal como subiu nos últimos 10 anos, ou se subira como vai propoñer a Europp. Fixados, O sea, ao 10º ano serían 127 euros menos. E a diferencia anual, aí a tedes, hasta 1.700 euros ao ano, 10.000 euros menos os 10 anos se cobrarían. 10.000 euros menos. Unha pensión de 640 euros. En 10 anos cobraría 10.000, casi 11.000 euros menos. Vale? Insisto que isto non é, non é científico, porque estamos facendo volvendo ao pasado, non? Estamos supoñendo que eses 10 anos a pensión vai subir un 0,25%, pero por desgracia eu creo que vai ser así. E se non é un 0,25 vai ser un 0,45, que é o mesmo, na práctica, non? E se non son, ao mellor non son 11.000 euros menos en 10 anos, pero son 9.000, é dicir, estamos falando de cuestións cualitativas máis que cuantitativas. A diferencia é abismal, non? Pero isto son diferencias como lle afectaría a un pensionista a nivel individual. É dicir, unha persoa que ten unha pensión media, insisto que esta é a pensión media, pois o 10º ano cobraría casi 1.800 euros menos ao ano, e en 10 anos perdería 11.000 euros. A nivel individual, que é moito. Pero ahora eso temos que verlo como nos afecta a nivel colectivo en toda a provincia, non? Entonces, multiplicando as diferencias anuais por o número de pensionistas que hai na provincia, salen unha cantidad totalmente escandalosa. Dinos que en 10 anos
en 10 anos a provincia de Lugo ingresaría en pensións 1.319 millóns de euros menos. 1.319 millóns de euros menos que ingresaría, que non ingresaría na economía da provincia de Lugo. O sea, 1.300 millóns de euros menos que non se gastarían en consumir cousas de primeira necesidade. É dicir, que non fabricarían as empresas, co cal non terían traballadores para facer eses produtos. Entendedes o que quero decir? Isto nunha provincia onde, insisto, a terceira parte dos ingresos das traballadoras e traballadores ven pola vía das pensións, e onde case mitad da poboación é pensionista. Vale? Porque se é grave en todos os sitios, lóxicamente, cando a dependencia é tan grande das pensións, os efectos son demoledores. É onde non hai empresas que vendan fora en mercados onde a xente poida comprar, porque a maior parte das empresas de Lugo venden pa xente de Lugo, pa autoconsumo. Aquí non hai empresas que exporten prácticamente. Co cal, se a xente de Lugo non ten cartos, non compra. Entendedes a historia, non? É realmente grave. Para que nos faguemos unha idea da cantidade, os 1.300, que é a primeira columna, os 1.300 millóns de euros menos, o ano é máis do que se cobra en desemprego, por exemplo. É dicir, aforran en pensións para pagar o paro. Vale? Creo que é unha broma, é dicir, o tema é realmente grave. Eu, cando estaba facendo estes números, algúns veces repasávos varias veces, por se acaso equivocara a folla de cálculo, porque me parecía salvaxe. É dicir, daba a impresión, non sei se tedes visto unha película destas películas de extinción total, que ven, por exemplo, un meteorito que se vai estrellar contra a Terra, están os científicos aí calculando, e se dan conta que vai chocar e que non hai nada que facer, e que o planeta se vai que vai desaparecer. A cara que se lles queda. Pois eu, cando estaba calculando isto, parecía boa cousa parecida. É dicir, que isto non ten futuro, que aquí non vai quedar nada. É dicir, tal como está a provincia de Lugo, quítanos xa non 1.300 millóns de euros, 500 millóns de euros, de repente, non? É que isto non queda nada, que non queda absolutamente nada. Se o cálculo facemos para 5 anos é basicamente o mesmo. Lóxicamente, esta é unha diferencia que se vai acumulando ao longo dos anos, co cal en 5 anos notase menos, pero bueno, serían 235 millóns de euros que ingresaría menos a provincia. E logo esta tabla metina porque por facelo ao revés, en vez de mirar cara ao pasado, mirar cara ao futuro, e máis porque se vira a trampa que está facendo o goberno. O goberno dice que con esta reforma, con esta forma de revalorizar as pensións, vai aforrar 33.000 millóns de euros, creo que en 5 anos, non recordo mal. Ben, claro, é unha mentira como a copa dun pino, porque eso sería se a inflación media neses 5 anos fora do 1%. Pero a experiencia dinos que a inflación media de 5 anos vai estar alrededor do 3%, co cal, en vez de 33.000 millóns de euros, van ser 110.000 millóns de euros que vai aforrar en 5 anos, que che cambia ben a papeleta, entendedes? Claro, eles fan así de 1%, non? A inflación vai ser entre o 2 e o 3%, con seguridade, co cal eso, o que vai aforrar multiplica. Se esta tabla atopei non en internet, non é unha tabla, é unha calculadora onde podes meter a pensión que tes, entonces dache o que vas perder en función da inflación media dos próximos 5 anos, non? Entón aquí, pois a inflación media vai ser do 3%, pois se tes unha pensión de 600 euros vas perder 1.500 euros ao ano. Se tes unha pensión de 2.000 euros vas perder 5.000 euros ao ano. Así de, eso hai agora aplicacións en internet, están aparecendo moitas aplicacións deste tipo, non? Pero isto é xa cara ao futuro, xa con números reais. Só que vai en función da inflación, non? Entre o 1% e o 3%, seña como seña, as cantidades son completamente escandalosas. Ben, isto é a primeira, o que os dixen hasta agora, o primeiro cambio que queren meter na reforma das pensións, o que é a revalorización, que afecta a pensión do seguinte ano. Pero hai outro cambio, tamén moi importante, non só na cantidad, senón na propia filosofía do cambio, que é a como van ser as novas pensións para os que ainda non nos subiramos e nos pensamos chegar a subir algún día, que xa non sei. Vale, entonces teñen, eu creo que xa é a indecencia, porque sempre que é indecente, de facer unha tabla, que é que tedes aí diante, donde en función da edad que temos, non se ve ben, despois poñemos algún exemplo para que se vexa concreto, non? En función da edad que temos, dinos, bueno, a edad que nos vamos jubilar, que casi todos é aos 67 anos, a partir de dentro de nada se vai ser aos 67 anos. E logo dinos cantos anos contan que vivemos cando nos subiremos,
E en función dos anos que contan que vivemos, van nos descontar un porcentaxe na pensión inicial. Vale, vamos poñer un exemplo, por exemplo. A ver, unha persoa como a min, de 48 anos, vale, vou me xubilar aos 67 anos, cando me chega lá, bien, e contan que viva, para daquela, a partir de 67 anos, 22,65 anos. E como vivo tanto para eles, pareces moito, non? Multiplícanme o que me toque cobrar polo que levo cotizado, depois de feito todos os cálculos de que me vai a tocar cobrar, multiplícanme a miña base de cotización, bueno, o que me toque cobrar, por 0,8948, o que ven sendo descontarme un 10,5% da pensión que me toque cobrar, da pensión inicial, o sea, máis do 10%, porque contan que vai vivir 22 anos. Claro, aquí encima son os cabroncetes, perdonade a expresión, porque non distinguen, o sea, está perfectamente, estadísticamente probado que a expectativa de vida depende da profesión. Un mariñeiro ou un albañil ten menos expectativa de vida que un oficinista, por exemplo, por poñer un caso, non? Non, pero aquí non, aquí fan a media, porque según isto, entonces, a un albañil, por volver ao exemplo dos albañiles, pois, como ten menos expectativa de vida, tenían que pagar máis pensión. Non. Aquí fan a media, entonces, cal é a expectativa? Entre homes e mulleres. A expectativa de vida das mulleres é máis alta, pois todos os homes tenían que pagaros máis. Non, porque vamos vivir menos. Non é así. Non. Aquí é a media para todos, entón, expectativa de vida que antes subides tantos anos, porque cal descontámosche un porcentaxe. En definitiva, facendo así un suposto, isto xa é casi matemática ficción, pero bueno, tendo en conta como se van revalorizar unha pensión de 1.000 euros, en 10 anos vai subir o 0,25%, co cal 10 anos cobraría 1.025 euros. Bien, pero como dentro de 10 anos contan que viva X anos, van a multiplicar por 0,93, entonces a lógica dime que esa persoa que se xubilara hoxe cobraba 1.000 euros, dentro de 10 anos vai empezar a cobrar 957 euros. É dicir, dentro de 10 anos vai cobrar como pensión inicial menos do que cobraría hoxe, sin contar o que suba a vida daqui a lo. Isto xa é matemática ficción, para que darnos unha idea de como evolucionan as cousas, non? En definitiva, os dous cambios son moi importantes, sin desbotar que a parte desto metan outros cambios na liña de aumentar os anos de cotización, para calcular a pensión. Ora sabedes, partimos de 15, están 16, creo que, se non recordo mal, e vai chegar hasta 25 para calcular a pensión. Bien, e hai que ter para cobrar o máximo 37 anos cotizados, ou vai haber que ter 37 anos cotizados, pero bueno, poden subilo perfectamente nestes intermedios, xa empezan a falar de xubilarse aos 70 anos, etc. O sea que estes son os dous cambios que meten agora moi fortes, que é a revalorización e a baixada da pensión inicial, pero iso non quita outros cambios dos que acostumaban a facer habitualmente, non? Como foi a última reforma de Zapatero, que xa meteu dos 15 aos 25 máis a xubilación aos 67 anos. Iso non quita que unha cousa non quita a outra, poden facer perfectamente. Non sei se quedou un pouco claro o que é o meollo da reforma. Eu dicíame hoxe esta xornalista de Onda Cero que é o que podíamos facer, é dicir, se valía a pena cotizar. Claro, que eso é como se lle dicimos, pois, como lle están dando o negocio do ensino, o negocio da sanidade ás empresas privadas, bueno, pois vámonos logo todos á empresa privada. Non, nós temos que ir peleando por ter un ensino público e unha sanidade pública, pois as pensións igual, porque se estiñan facendo todo isto non vamos irnos a facer plans privados de pensións, porque encima non teñen unha garantía. O que temos é que pelear con todos os nosos medios para ter un sistema de pensións público e con garantías, e logo non deixarnos engañar pola demagoxia esta de que como hai tantos xubilados o sistema non se sostén. Iso é totalmente demagóxico. É dicir, hoxe si pode ter algún tipo de perda o sistema público de pensións, é verdad, porque estamos nunha crisis das máis fortes das últimas décadas, pero é algo puntual, e o sistema en sí ten aínda remanente de abondo por uns cuantos anos, non? De abondo. E aparte deso, o sistema de pensións está pagando cas contribucións de todas as traballadoras e traballadores cuestións que non ten por que pagar ao sistema de pensións, que terían que ir ao presuposto xeral do Estado. E as pensións
sostéñense ca cotización dos traballadores e traballadoras. Co cal, aquelas pensións que, por exemplo, cobran a xente que non cotizou, pois haberá que pagalas de outro fondo, non do que cotizan o que é o conxunto da clase traballadora, como pasa en outros países de Europa, ademais, non é unha cousa novedosa. E como é ese outro conxunto de medidas que se poden tomar para salir para diante. E máis, o sistema de pensións é algo tan básico que non pasa nada porque houbera unha aportación do que é o diñeiro público a ese sistema cando tuvera problemas o sistema. Carai, non teñen un reparo en facer aportacións públicas á banca, por exemplo. Pois eu creo que é bastante máis defendible que se faga o sistema de pensións co conxunto da banca, creo eu. E como é un longo etcétera, pero que por desgraza, dándonos cas cifras na cabeza moitas veces, estánnos levando ao orto, por así dicilo, e chegan a convencernos a nós mesmos que algo hai que facer se un sistema cae, e non é certo. Outra cousa, xa indo polas rabas, claro, decía os problemas que ten Lugo. Claro, Lugo ten problemas de ter unha población moi avellentada, onde hai pouca xente que cotiza e moita que ten pensións, entre outras cousas, porque a xente que cotiza tuvo que marchar e cotizou noutras zonas do Estado e de Europa. É dicir, se en Lugo estuveran cotizando en Lugo ou se contaran como cotizacións de Lugo todos aqueles que naceron en Lugo, o tema cambiaría bastante, porque cantas milleiros de homes e de mulleres estuveran cotizando toda a súa vida laboral polo mundo adiante, non? Claro, é moi fácil dicir agora que Lugo ten moitos vellos e pouca xente que cotice, cando todo ese potencial humano estuvo rendendo o seu beneficio fora da nosa provincia, fora do noso país, non? Insisto e remato co do principio que o de referirme tanto a Lugo non é por unha cuestión localista, porque aparte seguro que eu sou moi enemigo dos localismos, non? O problema de Galiza é global e ten problemas cas pensións en todo o país, só que Lugo e Ourense, polas súas propias dinámicas, ten moito máis acentuado o problema, por eso me refiro tanto á provincia de Lugo. E agora, se vos parece, pois falamos do que vos cairades. Bueno, eu non son un especialista en como funcionan as cosas no Parlamento. Eu sei que chegou ao Parlamento, que empezou o trámite parlamentario, supoño que estará en trámite de debate. O Parlamento entrou, seguro, porque foi a votación o outro día que nos aceptaron as emendas á totalidade, bueno, como coño se chame, perdonada a expresión, como se chama eso, pero está nese proceso, supoño que xa longo, non? Unha lei deste tipo non é de 2 días, e pois incluso ten que volver ao Senado, logo volver ao Congreso, como a lei Wert, unha cousa parecida, pasa uns meses, non? Bueno, falaba antes das movilizacións, nos aquí dende a CIGA xa se empezaron a poñer en marcha historias, hai unha manifestación o xoves 14, que, bueno, sairemos, creo que, sí, daqui, e supoño que, bueno, que se fai falta, pois, habrá que chegar hasta unha forma xeral, se isto siga así, porque algo dunha forma tenemos que responder. Hai un problema forte aquí. Hai que ter en conta que a última reforma laboral foi firmada por Comisións Obreiras e UGT, co cal eles mesmos hoxe teñen auténticos problemas para opoñerse a calquera reforma das pensións que haxa, porque o que se van a botar sempre en cara é agora, opoñédesevos cando hai nada, 4 anos debe haber, máis ou menos 3 anos, pois firmastes unha reforma que senón ao millón non era tan agresiva como esta, si puñía as bases para ir neste camiño, non? É un problema, que aí quedamos bastante solos, pero iso non indica que non teñamos que facer todo o posible. Eu creo que hai que facer moita pedagogía, ademais, a xente ten que entender como lle vai ir ao peto. Vos fixádevos, ata de agora, tanto as reformas de pensións como as reformas laborais estaban sempre pensadas para que os que están neste momento lles afectara, lles fora afectando aos que veñen detrás. Por exemplo, o despido de 45 días por ano non afectaba os contratos en vigor, iba afectando os que viñen detrás. As pensións non afectaba os que estaban cobrando pensións, iba a afectar os que se iban a xubilar no futuro. De acordo? Pero que agora xa empezan a ir directamente por todo o mundo. Xa empeza a afectar a todo o mundo. Non dixen antes unha cousa, isto da expectativa de vida das novas pensións, o que si fixeron unha modificación que non vai entrar en vigor hasta 2019. Van facer unha moratoria de 5 anos, non sei por qué, xa porque parece moi forte. A parte de eso que dices ti, pois algo tan sinxelo como o recibo da luz, por exemplo.
que falábamos esta mañá, o que aumentou nos últimos anos, é que hoxe eu penso miña nai, que cobra 601 euro, creo que claro, que unha vez que chegan os recibos de primeiro de mes, é que xa se queda para o resto do mes con 300 euros. Se pagas a luz, o teléfono, o recibo de turno que che ven cada mes e tal, e quedaste con 300 euros para vir o resto do mes. É así, non? Porque cousas como a luz, por exemplo, canto subiron nos últimos anos? Claro, iso a quen afecta máis? Os que teñen menos ingreso, que neste caso son os pensionistas e os parados. É así. E vai seguir subindo, ademais, é moito. Sí, totalmente, mas estou completamente de acordo contigo. Aí hai un problema. Eu creo que nos chegan a convencer de que non hai outra salida, porque quen fai os estudios sempre é xente interesada en transmitir que non hai outra salida. Ben, e cando hai alguén que fai un estudio contrario, tampouco interesa darlle moita publicidade. Eu creo que é eso, pero si faría falta xente que de verdade controlara por dentro o sistema de pensións, porque a fin de contas eu fago unha análise desde fora, pero non son ningún especialista en como funciona todo eso por dentro, non? E que nos puxera encima da mesa como argumentario incluso, pois como era posible manter o sistema de outra maneira, ou desmontar cando nos dicen non, é que hai moitos vellos en Galicia, entón é normal que baixen as pensións. Pois isto temos que desmontar, estou totalmente de acordo contigo, non? É fundamental, sí que é importante, só habría que darlle unha voltiña a ese tema. Non, é así, é que é toda unha cadea, porque o deixar de todo ese diñeiro que falábamos, 1.300 millóns de euros, que hipotéticamente se poden perder en 10 anos só na provincia de Lugo, é que unha boa parte dese diñeiro reinvertíase outra vez no Estado en cadea en forma de impostos, co cal tamén o Estado vai deixar de ingresar diñeiro que vai repercutir logo nos servicios públicos. É todo unha bola de neve que nos vai, eu creo que engullir. Eu non sei cando será o día que isto, ou por onde reventará isto, pero non sei, sempre estou, parece que lo vamos dicindo xa 5 anos o mesmo, non? Que isto ten que reventar por algún lado, pero bueno, non sei. Non reventou. Toño, sí. Eu son un dos É que o sistema de cotizacións que tal como está montado é o que se chama un sistema piramidal, o sea, nós non cotizamos agora durante a vida laboral para cobrar cando nos subiremos, non funciona así. Funciona que nós, os que estamos ahora traballando, pagamos para que cobren os que están agora cobrando a pensión. Iso é levado a outros termos, a outras historias que andou polo mundo adiante por aí, é o que se chama a estafa piramidal, donde van pagando unhos para darlle os beneficios aos que están nese momento, pero chega un momento que rompa a pirámide, non? Pois isto é así, é dicir, o sistema de pensión está pensado así. O normal, entre comillas, sería que ti cotizaras e cando te xubilas, pois en función do que ti cotizaches, cobraras, pero eso non funciona así, para nada, nunca funcionou así, se non lle podemos dar a culpa co cambiar agora, sempre foi exactamente, sempre funcionou igual. Por eso, como funciona así, volvemos ao que dicía Valentín, non pasa nada, porque o Estado compense os déficits que haxa, os desvíos que haxa, co diñeiro dos impostos de todos os cidadáns, non pasaría absolutamente nada. É que eu insisto, invertir impostos nunha pensión é que algo que tiña que ser normal, visto con normalidade. Hoxe sería un pecado, hoxe falar de eso sería la leche, ni de coña. Polo que dicía Toño agora, eu hai unha cousa que ten que ver con esta, con outras moitas cousas que están pasando, que me gusta sempre cando teño ocasión de comentar, porque é unha trampa na que caemos, polo que dicía antes Valentín, da propaganda do sistema, que é cando nos dicen que hai que pagar, os que poden teñen que pagar para despois que teñan gratis que non poden pagar. Están dicindo continuamente eso. Esa é unha trampa que eu creo que é moi fastidiada. Pasou co do subsidio para maior de 55, porque che din, non, vamos, os que son maior de 55, se a parella cobra 2.000 euros, pois os que non ten dereito a non lle vamos a estar pagando o subsidio, cando realmente o subsidio era porque supoñíase que estuveches traballo hasta os 55 anos e aí non das conseguido traballo, te ganaches o dereito de ter ese pequeno subsidio que son 426 euros, non? Bueno, olliño, mira, eso defínese moi ben nunha entrevista que lle facían, me acordo quen era unha xornalista era alguén da Cigensino, ora por o tema da folga contra a LONCE, e falando do decreto de comedores, creo que era unha xornalista da Radio Galega ou da TVG, que preguntaba, eu creo que era un da Cigensino, non estou, bueno, igual, alguén do nacionalismo era, que
que dicía, bueno, logo usted, xa posicionándose a propia periodista, porque facer esa pregunta desa maneira non indica moita imparcialidade. Dicía, logo usted parecelle ben que o neto da Amancio Ortega teña o comedor gratis. Claro, e o tipo, non me acordo que era, pero sí contestou moi ben, que dicía, pois claro que sí, porque non vai ter o comedor gratis. O sea, o comedor escolar é un servicio público para toda a sociedade. O que ten que facer o goberno é que o señor Amancio Ortega pague 100 veces ou 100.000 veces máis co obreiro do lado. Eso sí. Pois están nos facendo caer na trampa de que paguemos os servicios básicos, os que podemos pagalo, para que os que non poidan pagar non paguen, seña unha beneficencia. E con esa historia o que van a acabar facendo é convencendo aos que teñen cartos, para que digan, os que ganan máis cartos, para que digan, eu para que vou pagar impostos, tal, teño que pagar os servicios básicos igual, pois para iso non pago impostos. Que ninguén pague impostos e cada un que pague o que poida ter. É moi perigoso, que é algo que temos que combater. Eu creo que desde persoas de esquerdas, por menos que somos, eu creo que a maioría que estamos aquí, eu por menos sí, que os impostos teñen que ser graduales. Os que máis ganan teñen que pagar moito máis, e logo os servicios básicos teñen que ser para todo o mundo, ganes o que ganes. Iso creo que é o que realmente iguala a sociedade, non? Pero bueno, están ganando a batalla, O dos libros de texto fora a mesma historia, o mesmo razonamento. Quitamos os libros de texto e aqueles que non poidan pagalos, dámoslles unha beca para que os teñan, non? Os comedores escolares tamén, para todo están facendo o mesmo, non? Servicios que debían ser gratis para todo o mundo, que pague quen poida pagalo, entre comillas, porque os comedores escolares teñen que pagar moita xente que non pode pagalo, pero bueno, é igual. Onde poñen o límite é outro factor. Pois é algo que temos que pelear contra eso tamén. Son moitos os frentes que temos abertos, non? Pero bueno, eu neso sí que non están ganando a batalla. Perdona, que non sei quen dicía para a pedida. Eu me parece que o periodismo é cuestión de sentido común. Se hoxe en Galicia podemos hablar por 800.000 traballadores ou un saleixón de 40, e há 200 ou 300.000 parados que teñen entre 20, 35 e 40 anos. Calquera persona con sentido común faría o contrario, pero non unha persona ou un partido que queira defender as melloras sociales, senón o propio capitalismo. A mí o capitalismo xa non me preocupa por ser capitalismo, senón porque está dirigido por todo. O sea, isto é o casino, pero o casino total. Vamos a xugar o dinheiro entre gato antes fundamos a casa. É como se unha familia xunta os cartos e de repente a cabeza de familia dice, non, o 90% vai mellorar que vou xugar eu as cartas, ao juleta, ao sete e media, que se xugaba antes, ou vou ao casino. Pero así de claro, animal que non temos para perder, hai que repartir, hai que concentrarlo, repartir e perder, concentrarlo tudo para mí. É vendo a casa, é vendo o coche, é vendo os reinos, todo para o casino. E iso é productivamente, desde o propio capitalismo. Se se pon a traballar a xente nova, nas cidades máis productivas, terían para eles, producirían, non andarían por aí sin saber que facer na melloridade da vida con moita preparación, e poderíase quitar que xa se desquita, se traballa un tanto para que as persoas maiores puderan xubilarse incluso antes. E eso estaba se facendo no capitalismo europeo. De repente isto toleu, porque isto está mal de novo, a Merkel está como unha cara, incluso para Alemania. A Alemania non tarda 5 anos en estar pior que eso. Non tarda. Porque é unha espiral de loucura. Xa sei que son os que conservan industria, os que conservan redes de mercado. Pero o capitalismo cada vez é máis xogo de número. Hoxe os cartos non existen. É darlle unhas técnicas. Dicen que acabo de ganar botín un sector. Botín non é unha cara de figura. Os donos do Banco Santander é a realización. Entre outras cousas. O Amancio Ortega non é terceiro do mundo ni lei. É un figurante. O dinheiro aí é ficticio e ele está dando a cara. Os poderes están por outro. Entón, isto é unha toaleria. Despois da Segunda Guerra Mundial gastaron os cartos en facer armamento e arrasar máis países. Ahora mismo o capital sigue aglomerando dinheiro e de repente non se pode pedir a xente máis dinheiro para as pensións. Pero porque subiron logo tanto a luz, porque sube tanto o gas, porque sube tanto o petróleo. E esa é política, por decretos políticos. Sube a gasolina, sube o gasóleo, sube a enerxía, sube a electricidade, sube os
os seguros privados, sube todo eso. E a xente e a xente xogando teñen a convencida que non hai nada que facer porque hai unha crisis e non hai nada. Hai uns tolos que xogan todo no casino. Primeira cuestión, a economía ten que ser productiva. Siguiente cuestión, a bolsa e a especulación teñen que ser aniquiladas. Terceira cuestión, e son razas políticas que non vamos a aniquilar. Estáse facendo no Brasil, estáse facendo en Venezuela. Hai que nacionalizar os sectores básicos da economía. E o Estado, as comunidades autónomas, teñen que saber os cartos que hai, os que se fabrican. A ruína da crisis aquí meteu os señores especuladores dos Estados Unidos que deron a volta e agora estamos pendientes diles que é unha moneda que xa caí nin dólar nin narices, non vale un peto, xa non é. Entón, isto Europa vai a punta de miseria. E todo canto está dicindo estes días que foi mentira. Están nos drogando completamente porque nos próximos anos, escoitai o telediario que son especialistas en coller delincuencia, a delincuencia multiplícase, a miseria multiplícase. Hoxe 500 euros de pensión non son nada. Non pagas o seguro dun coche, non compras unha bicicleta, coño. Entón, a inflación, o IPC é mentira fai 20 anos. E fai 4 é unha idiotez. Subiu a vida 10 veces máis. Entón, claro, a única pregunta é: isto só se solventa con cambios políticos profundos. A miña decisión neste tema. Este día nos partidos facendo propaganda, pactos con este ou como da sanidade. Non hai que facer, que queres. Os cartos están mal repartidos, a culpa é dos políticos. A culpa é dos políticos, e uns poucos señores na caixa marcharon para casa. De propina, para facer a festa o día que acabaron con 42 millóns de euros. Que non sei mercar en que sei. E non pasa nada. Un xogador de fútbol vale cantos son 100 millóns de euros. Hai aquí alguén con as letras públicas. Hai aquí alguén que me sepa repartir entre os pensionistas 100 millóns de euros en Lugo e pasamos non sei cantos anos de festas ou pasan os pensionistas. E van un xogador de fútbol, sale das entradas, pero vamos a ver. Iban fundir Gibraltar, un lío en Gibraltar. Si Gibraltar hai 60.000 paraísos fiscales, mitad do país das empresas están en Gibraltar con un cotiza e ahora han de entrar con os cartos no pouco que lle quedou arrañado como peto nos pequenos os arrañados. Mira, isto é de loucos. Entón o tema xa de simetría. O sea, ou hai sentido común, e hai que se entende que hai uns poucos ladrões ou moitos pobres, ou moitos pobres pensando que podemos paralos, ou se non señorinos están ali, como eso que nos dicía de los campos de Andalucía. Poñerse a cola na plaza pública, estamos en el peso. E dentro de 2 anos a ver se meu filho lle dá hasta ahora que eso que nos chamamos que se va a Europa e ahora ou sentido común ou chavo. 100 millóns de euros son casi 850 euros por pensionista. Eu penso que había que nos repartir, o que non é que nos teñen. Ai, que nos ten, ai. Dos que estamos, eu quero decir dos que estamos aquí. Ai, do que estamos aquí, non? Dos que estamos aquí hai que nos hai para repartir. Non é que nos ninguén disposto a repartilos. Ainda que xuntemos sobre todo, eu creo que non. Luchamos 40 anos para coller uns beneficios que eu podo considerar os que luchei, porque teño 65 anos, e fomos conseguindo cousas a base de lutar. E estes señores en ano e medio sacaronnos todo o que tiñamos. O sea, todo o que tiñamos. O sea, meteron nos preferentes, fixeron e saliu do lugar. O sea que levamos 40 anos lutando para poñer isto arriba. Cando tiñamos arriba, esa xente que decía que tal, que tiñas que pedir beneficencia, que eu acordome da beneficencia que había en Lugo, que había que ir a buscar as cousas como o que está pasando agora. Pois esos son os fillos, o sea, os netos daquela xente que nos facía pasar o que pasábamos. E resulta que agora están no poder. E aceptámoslo como se non fora nada. O sea, esos 40 anos de vida foron a tomar por culo. E dixeron a un tío, están nos podendo. E diceche, para ir a unha manifestación, e diceche, vai, ti. Total, a mí non me pasa nada. Vente por aí nas preferentes e dice, eso de caralho protestas se devolveron todo.
ou como eso non é da sanidade, ou como eso non que ti queres falar. Todo, sí. E dices, de quen é a culpa? É nosa, que deixamos facer o que les queren. Hai votacións. Dicían, no, o Partido Popular esta vez non gana. Me cago en Dios, non gana. Arrasou. No, desde logo. Joder, pero de quen é a culpa? Estamos votando a culpa, que iso? Pero a quen carallo vamos a botar a culpa? A culpa é nosa. Está claro que aí, bueno... Estamos aquí discutindo sí, de si macroeconomía, de microeconomía. Estamos falando de que estamos dando poder a xente que era rica, que había incluso xueces que estaban un pouco temblando na corda floxa e iban camiñando ahora xa son dioses, ahora xa o que vai contra o gobierno xa o collen xurgan 40 anos de inhabilitación, o outro 30, o outro, e así será. O siguiente xuez vai coller a ir contra eles, por aquí. Dice, eu estou ganando un bon sueldo, vou meter contra os que están mandando. A mí pareceme algo moi importante do que dixeche, que, bueno, que nos últimos anos construíuse sanidade, educación, servicios sociais, con moitos defectos os servicios sociais, pero, bueno, foise construindo, foise avanzando, entre todos, por esforzo de moitísima xente. Entre todos. Claro, pero quedounos a sensación de que era entre todos, pero que non era como de todos. E dixeche algo que me gustou moito, que comparto contigo, que eles tiñan moi claro, son os fillos, eles sempre souperon que son os fillos de, e son os que tenen que mandar, e nós igual olvidámonos que tamén somos os fillos de, que somos traballadores e tal. Eu creo que é unha das bases do problema, ¿no? Que temos que acordarnos que nos somos e que nos facemos, que nos sostemos isto, ¿no? Mira, nunca soportaron ter que ir a un hospital e compartir unha habitación na residencia con un traballador. Nunca o soportaron. Ou que os fillos deles saíran a un colexio de calidad, tuveran que ir ter como compañeros o fillo dun labrego, o fillo dun mariñeiro, o fillo dun obreiro. Nunca o soportaron e agora están conseguindo que a sanidade volva a ser para eles, que a educación sella solo para eles, etcétera, etcétera. Os fillos e os netos, que dicía aquí este señor. Non nos soportan, non nos aguantan, non?